Pois o viron, nesta clínica de Pontevedra levan 7 anos con pingueiras. A ver se lles podemos axudar da man do enxeñeiro Andrés Pedreira. Hola, boa tarde. Hola, boa tarde. O parecer, o problema está no mal estado das tubaxes do edificio superior. Que poden facer? Que poden facer? Bueno, as tubaxes están mal, hai que amañalas, pero o que poden facer é facerlles unha proba de presión ás tubaxes, porque así podemos saber canto antes cando poden chegar a reventar. E despois o que se poden é ir reparando os tramos que estén realmente defectuosos. Hoxe en día é moi fácil porque podese congelar un sitio e congelar no outro, co cual o tubo pode quedar con auga, rapidamente cortan e poden o sustituir. Conxelas así. Conxelas claro, nas así. instalacións antigas, nas de cobre. Agora mesmo as instalacións son moi diferentes e moito máis sinxelo. Sí, pero nesas podemos conxelar, cortan o cobre, empatar rapidamente e xa está. Co mínimo tempo. Fas unha proba de presión para ver onde a tubaxe pode reventar, onde reventou, reparas rapidamente. E cortar polo san, nunca mellor dito, non? Empatar, sí. Xusto, sí. Claro, aquí neste caso parece que teñen moitos problemas, non? Que son en diferentes puntos esas pingueiras. Moitas veces o difícil é localizar o lugar, non? Sí, eso hai que facelo sometendo as tuberías a unha prova de presión. De presión con agua, metes a presión e ver onde reventa. Agora, a parte máis débil vai a reventar e vai a aparecer rapidamente. Hai humidades evidentes, como estas, pero logo hai outras que son máis difíciles de saber, non? Moitas, sí. Como facemos cando non están á vista? Claro, o problema é cando non están á vista. As humidades, por regla xeral, están totalmente ocultas, como poden estar aquí neste trozo de madeira, que la podemoslo medir, podemos velo, non? Si podemos facer... Mira, se medimos nesta zona que está con humidade... A ver se podes xirar un pouco para que se vexe na cámara. Aí está. Aquí me está marcando o nivel de humidade. 69. Ten un 25% de humedade. Que vista teño. Iso é un higrómetro? Ese é un higrómetro, sí, para madeira. En cambio, se o medimos polo outro lado, mira, vamos a medir polo outro lado, aquí, a ver se o poden ver, mira, non sube ningún 15, é a gran diferencia, a ver se se pode ver na cámara, sí, non sube ningún 15, velo? O que mide a resistencia á electricidade, non? O que medimos é, donde hai humedade, a electricidade pasa máis facilmente, aquele é o que medimos, non? Se fosen materiales como a pedra e demais, hai outro tipo de ferramentas para poderlo medir, como esta, vale? O que pasa é que a pedra non nos vai a marcar prácticamente nada. Por qué? Porque a pedra en sí non é porosa. O problema é o cemento que temos de arredor, o barro que temos de arredor, é o que é poroso. O que filtra, daquela. As humidades que solemos ternos en Galicia é porque se filtran casi sempre ou polas paredes hacia dentro, sabes? Ou por capilaridade. Que o chan está mollado, e daquela... Que pasa? Vai subindo. Vai subindo sola. Anda, claro. Súbenos sola, e a sola vai nos subindo, Aguanta aí. pola parede arriba, vale? E vai nos subindo todo pola parede arriba. Si, vai gañando terreo cara arriba, claro. Vai gañando terreo todo cara arriba. Eso é típico e habitual en Galicia que nos pasa eso. Por qué? Porque chove moito, a terra ten un bon nivel de humedade sempre, e no seu momento, cando se fixo, pois non se meteu unha capa para poder aislar. Temos que facer algo que aislar e cortar isto. Claro, falamos de humidades por filtracións, de humidades por capilaridade, tamén por condensación, que temos moitas tamén, sobre todo nos baños, moitas, sobre todo nos baños. Ese é o problema de ventilación, aí o que temos é que ventilar. Esas vense no teito, non? Esas vense no teito, ese é o vapor que temos ali, e se non o ventilamos, eso vai se... Condensando, como o seu propio nome indica. Nas esquinas... Que antes falabas con este higrómetro de medir a humidade, dicías, por aquí un 15, por ali un 25. Dende a miña ignorancia, cal sería o nivel, digamos, recomendable de humidade nunha vivenda? Porque tampouco por exceso de sequidade tamén pode ser... Sí. ¿No? Sí, fíjate, eso xe nos dá as diferentes rexións climatolóxicas. Aquí en Galicia. En Galicia estamos con humedades a veces saturadas de casi un 99%, non? Temos que baixalo e deberíamos estar por debaixo de só un 60, un 50, estamos ben. O 30 sería o mínimo recomendable? Sí, o 30 sería o mínimo. A partir de resecase moitas vías respiratorias e demais, pero nese rango estáse ben. Pero a humidade tamén é perigosa para a saúde, tamén provoca problemas respiratorios. E que máis problemas provoca a humidade? Bueno, eu penso que, aparte deso, provoca un montón, sobre todo, de infeccións, porque temos un montón de hongos fungos que se me crían aí, non? Eso é un grave problema. E para o peto, porque se queremos quecer, non, unha casa que ten humidades, iso custa moitísimo máis. Malos olores, cando temos malos olores, ese olor a humedad que non o quitas nunca de arriba. Nin da roupa, nin de... Que en Galicia levámoslo sempre posto, pois eso é precisamente por un exceso de humedade, é porque xa hai se empeza a ver fungos na propia roupa, non? Porque cando vemos as manchas de humidade, o que estamos a ver é humidade ou son fungos?
O que estamos a ver son fungos, por regla xeral, derivados da humedade. A humedade vai a transparentar como nesto, non? Vamos a ver, vai identificar moi facilmente. Se isto sigue, se o deixamos así, despois van a aparecer os fungos, sabes? Pero o que primeiro vamos a ver é a humedade. Veces o que facemos, falo xa en primeira persoa, vemos manchas nas paredes ou no teito, pois pintamos cunha pintura especial que non favoreza que proliferen os fungos, ou collemos un deshumidificador, pero estamos como paliando, digamos, as consecuencias, pero non estamos detectando a orixe de onde xorden esas humidades, que sería o desexable, non? O desexable sería eso, cortalo, xusto, cortalo. Daquela, ou mentra polas paredes, ou mentra polo teito, ou mentra polo chan. Vale, temos que aislar o que é a vivienda totalmente de redor. E cales serían as solucións? Solucións, bueno, hai solucións, por exemplo, unha solución que se empezou a facer moito nos países nórdicos, que tiña moita humidade, e que está empezando a utilizar agora en España, é o que se chama as fachadas ventiladas, que poñen unha, por aí nas cidades, que poñen unha piel diferente do edificio por fora, non? Vale, daqueles leva unhas pequenas ranuras, a horizontales ou verticais, se leva horizontales e verticais, consigue pararme o 80%, se só leva horizontales non chega nin o 90% da humedade que hai de fora contra a parede, co cual, ademais, despois, como a auga non chega contra a parede, nese hueco que queda aí, ventílame, automáticamente, ao irme ventilando, a humedade nunca chega a chegar a vivir. Parecen ideais, pero parece unha solución un pouco cara. Bueno, son novos métodos constructivos. Independentemente do material que utilices. Que utilicemos, sí. Non é que sexa extremadamente máis caro que outro tipo de revestimento, Vale. Tamén xeraron unha certa polémica, creo recordar, non eran precisamente esa técnica, ese tipo de paredes, as que tiña aquela urbanización en Valencia, na que se provocou aquel incendio tan dramático. Precisamente, o primeiro día que te tivemos aquí, aí hubo bastante controversia sobre se pagaba pena apostar por ese método de illamento ou se podía ser máis riscoso para outras cousas. Unha cousa é o método e outra cousa son os materiais. Dentro dos materiais, aí teño ese grafismo que os podo enseñar. Mirade. A ver. Os materiais clasifícanse según a capacidade que teñan para arder, vale? Daquela, cando nos compramos un material, temos que saber isto. Se compramos un material tipo A1, tipo B, C, D ou E, vale? Todos estos, vale? O A1, o B1, o B2, C, D, E. Que material é este? Este é un material que non arde. Vale, un material que poñemos aquí a lapa diante non arde. Por exemplo, lana da roca. A lana da rocha non arde. Vale, estos xa son casi todos derivados plásticos. En función dos aditivos que teñan, poden arder menos ou poden arder máis. Vale, que é unha cousa que temos de chegar a saber cando compramos un material. Pero esta clasificación é xenérica, todo o mundo... É xenérica, todo o mundo. Vale. Para todo tipo de materiais. Daquela temos que tender a ir este material. Vale, o que tiñan en Valencia en concreto era este. Cando nas primeiras informacións que nos chegaban que podería ser culpa da la de Rocha. É verdade, que logo se desmentiu. Decías, precisamente, ese non pode ser a razón. Non, porque que fixeron aquí? Fixeron a parede da vivienda, despois puxeronlle un aillamento por fora de lana de rocha, despois deixaron esa cámara ventilada que estábamos a falar, e despois o revestimento exterior, totalmente exterior, que é así de fino como isto, vale? Que ese era o que era combustible. Totalmente inflamable, claro. Ese era o que era totalmente combustible. Era tan pequeno como este, o material combustible estaba aquí dentro, entre dúas placas de aluminio, era realmente o que ardía o que goteaba. Precisamente, Andrés é enxeñeiro técnico especializado na investigación de incendios. Esta mañá un veciño de Guitiriz tivo que ser axudado a sair da súa casa despois de que ardese a chimenea do edificio, e onte houve outro incendio nunha chimenea, nunha vivenda de Cira, que tamén causou problemas a unha muller que vivía dentro. Non sei se falamos un tipo de incendios que son sempre os mesmos, se hai diferentes causas. Estes tipos de incendios sin chimenea son sempre habituais e son, sobre todo, cando se empeza agora. Por qué? Porque o material, por regra xeral, non arde ben, non? Como estes, non? Hai uns que arden moi ben, outros que arden peor. A leña, cando está moi verde, arde mal. E cando arde mal, bota un fume moi oscuro. Ese fume que sube hacia oscuro hacia arriba, eso leva un montón de alquitrán. Ese alquitrán vaise depositando na chimenea, e despois, unha vez que pasou o período de que fixemos os lumes, eso queda aí. Cando rotamos outra vez o lume, como lle foi quitando a humedade que tiña, foise resecando durante o verán, pum, unha faísca e veña. Ou seja, que para loitar contra os incendios hai que loitar contra calor, contra o oxígeno e contra o combustible. Xusto. Son os tres elementos que teríamos que manexar. O que pasa é que non sempre podemos manexar esos tres elementos, vale? Porque o oxígeno fai nos falta para vivir, indiscutible. Co cual, mal problema. Témolo aí, ese triángulo do lume. Ese triángulo. O combustible podemos modificálo a veces. Pode utilizar pedra en vez de utilizar madeira.
¿no? Pero tenemos que ir a esas clasificaciones, intentar buscar esa clasificación que tiñamos aí. Que son como un semáforo, non? Para saber... Son como un semáforo, tal cual. Bueno, pero Temos que coñecer intentar esos este materiais. triángulo do lume está tamén moi ben se queremos sofocar un lume que se nos claro. provoque, digamos, ¿no? Porque sabemos despois... que quitando algún deses vértices podemos axudar a que se erradique o incendio, por lo menos nas súas primeiras fases. Xusto, sobre todo o calor. Vale, o calor é típico, o típico exemplo que nos ponían de pequechos no colexo, aquel da lupa contra o papel, pois aí é xusto. Aí é xusto. Temos oxígeno, temos un material que pode arder, damoslle calor ca lupa e hai unha temperatura que se chama temperatura da obtunición que automáticamente, de repente, empeza a arder. Vale? Hai unha temperatura na que se pode prender cando lle damos cun mechero, para unha temperatura sin que ti lle prendas ninguna lapa nin nada, que automáticamente todo o material comeza a arder. É o que lle pasaba ao papel, e así nos pode pasar a outros materiais. Temos que controlar, por consiguiente, o calor por un lado e por outro lado a clasificación para saber se o lume dos materiais que temos. se botan pingas, non? Xusto. Esa clasificación que temos aí. De feito, nós estamos a elaborar primicia para quen anda aí. Primicia para quen anda aí. E vamos a presentar para dentro dunha semana unha guía visual para identificar os materiais que arden e que non arden que temos alrededor da nosa vivenda. Para que a xente sepa, pois mira, moi útil, claro, iso sería moi este arde útil. moi fácil, este non arde moi fácil, pero que sea visual e que a xente poida entender realmente por que arde ou por que non arde. Anda, Juan, mirando canta humidade hai no plató. Como andamos de humidade? Ui, canto pon. Pero onde estamos? No Sáhara. Aquí estaremos sequiños, Non ademais sube con do tanto 10% foco. de humidade, Claro. No chan podese medir, neste chan tamén. Co chan debes de medir con esta mellor. Con esta, Juan. Claro, o problema, volvendo ao Vale. problema ás humidades, o problema é que pode ocasionar caída, desintegración dos materiais. Sí, os materiais vanse degradando e van deteriorándose todos, ¿no? Ese é outro dos graves problemas. Hai que montar unha piscina aquí, Por saturación Aquí de abaixo. humedade. Estamos moi secos. Estamos moi Vale. Sí, sí. Mellor, estamos Mellor. ben illados, o mellor, porque non Mellor, está mellor. unha zona precisamente seca. É dicir, ti saes fora e aquí en Ordes, onde nos atopamos, que Sí, temos o é río unha aí ao zona lado, húmeda. Hai humidade, sí, O de Madeira non sí. eres. Pero aquí temos, perdón, O de Madeira non eres. o de madeira este. Fixa. Xa quererían vostedes un aparello destes, non? Para medir a humidade na casa. Estarían encantados. Ai, pensei que iba a medirlle a señora a humidade. A humidade no pelo. xente está Ese é outro morta. tema, Ese é outro tema, A humidade sí. no pelo, tamén o podemos tratar. Unha cuestión, a ver Sí. se vostede me pode contestar. Por que a humidade do sur, por exemplo, Sí. Málaga, é distinta que a humidade daqui? A única diferencia é a temperatura. Tú non mide nada. Temos moita máis temperatura e cando temos moita temperatura ali temos un grau de humedade alto e a combinación que se dá é daquela tes unha sensación térmica moito peor. Sí, pero Vale. pro pelo é mellor, a da abaixo. Aquí se che encrespa todo. Bueno, porque é máis seco, claro. Ten que ver con iso, non? Ten que ver con iso, co Claro, grau de humedade. Claro, co grau de humidade. Co grau de humedade que Pero non tes. sei como van as medicións Sí, por aí, pasa- Juan. Un 10, dá 10% de humidade en todo. Entón, estamos 10% ben todo. Está ben, está moi ben. Pero é moi baixinho, non? Non debería estar por... A na No, pero é a madeira. madeira, é un material, o material Claro. debe estar así. Vale. Cando falamos Cosa de un 30 un 60 Para de medir ambiente, ambiente claro. non teño ningún material, ningún equipo aquí. Como se mediría Teníamos o que medir ambiente? Con higrómetro de ambiente. De ambiente, vale, que hai higrómetros para cada cousa. Que se mide, Entendo. Falamos que de ten o aire. controlar esa humidade no ambiente porque tamén conleva, como apuntaba Beatriz, problemas de saúde, respiratorios e demais. Tiramos moitísimo de deshumidificador, pero Xusto. tamén sabemos, Sí. ou non sei se isto é unha lenda urbana, pero sempre se dixo que o deshumidificador é o electrodoméstico que máis consome de toda a casa. É un electrodoméstico que... Como chegamos aí a un acordo de amigos? Que ten bastante potencia para Sí, poder facer claro, o seu ciclo, que fai un ciclo para poder pasar a humedade a condensada en agua. E anda sobre uns 3.000 e pico vatios e consume bastante, sí. Pero, bueno, o que temos que optimizar é hai que ventilar cando non hai humedade. A vivenda hai que ventilarla cando non hai humedade fora. Canto tempo? Non sei. No, pero por exemplo, ven un día de moita xeada, pois é o día de ventilar. É o que día hai de moita ventilar, xeada. vale. Hai menos humedade que un día Pero que haberá está que chovendo. ventilar, como ainda que sea un chisquiño todos os días. todos os días, Todos, correcto. aínda que haxa humidade. Eso sempre. Iso é inevitable en Galicia. Eso claro. sempre. Despois o equipo que che pode apoiar arredor do que é o deshumidificador é un purificador de aire. Porque todos esos fungos que che quedan no aire e demais e claro. tal, pásalo a través del e a través desos filtros e vas a ter o aire moito máis limpo dentro. Claro. É moito máis sano dentro. En nada de abrir as fiestras todo o día, que combinar esos Mire, dous que sempre lle elementos. fastidia iso. Eu son das que Ai, eu ventilo a son de casa de ventilar par en todo, par, sí, que sí. esa corrente, que se vayan todos Tamén. os ácaros. E este nada, é como un plis-plas. Eu tamén, a favor da ventilación. Verdad que sí, sí. cal é o recomendable?
No, hai que ventilar. Un punto intermedio. Hay que ventilar con gana, que corra o aire, nunca mellor digo. Aproveitar para ventilar máis, pois no inverno, cando hai moita xeada, o día que hai moita xeada, O día máis seco. é o día moito máis seco. Esos días, ou despois no verán e demais. Pois tomamos nota, apuntámolo. Claro que sí, Andrés, moitísimas grazas, sempre explicas todo moi ben. Moitas Pois un grazas. placer. Moitas grazas, Andrés.